nado en Lugo no ano 57. Como a todos os anos, mentre o xurado deliberaba para outorgar os premios do Folión, deu o paso ao pregón das festas. Este ano foi a cargo de Lomarti. O artista afincado en Chantada deu o pregón máis rápido das festas da Vila do Asma. Bastaron 5 minutos para poñer a bailar a todo o público. ¡Chantada! ¡Hola! ¡Hola, meu amor! ¡Amigos! ¡Veciños! ¡E todos los navegantes de este corazón de Galicia! ¡Boa noite! ¡Boas festas! É para min unha gran satisfacción estar hoxe aquí. Unha grande honra, un gran honor, e digo de corazón. Non teño palabras, bueno, algún así que as estou dicindo. Quero facer un pregón ultralixeiro, algo moi sencillo. Quería facer un 5 minutos, a mellor alargas un pouco máis. Bueno, tampouco pasa nada. En principio quero falar un pouco do meu vínculo con Chantada, que me parece que é un vínculo un pouco esotérico e máxico, porque levo 28 anos aquí e levei 28 anos en Lugo. Xusto na mitad da miña vida, nos 56 anos, son 56 anos, e xusto na mitad da miña vida, cando se cumplen 28 ou 28, invítanme a dar o pregón aquí. É un pouco curioso, é un pouco máxico tamén. E resulta que eu nacín en Lugo, sí, efectivamente, nacín en Lugo, pero nacín na Rúa de Chantada, en Lugo. ¡Na Rúa de Chantada, en Lugo! ¿Qué pasa aquí? ¡Algo pasa! Outra cousa, namoreime dunha moza de Chantada, casei con ela. Algo pasa. A primeira vez que parei en Madrid, parei na casa do irmán dun amigo meu e parei na praza de Chantada, no barrio do Pilar, en Madrid. Que pasa aquí? Isto é máxia, amigos. Mais non pode pasar. Eu andiven polo mundo pouco ou moito, pero andiven algo, non? Por, o mellor, menos do que quixera. Andiven por Oriente, por Occidente, puiden ver xentes, puiden ver mundos, outros territorios moi diferentes. Pero, amigos meus, como Chantada non vin nada! Como Chantada non hai nada! Isto é o mellor! Isto sí que é o corazón de Galicia e do mundo. Isto mola. Isto xa se acaba. Isto acaba, agora sí que se acaba. Pero isto non vai acabar así polas boas. Vai acabar de unha maneira maravillosa. E gustaríame que se tomase como precedente este remate para rematar os próximos pregós dos próximos anos, porque vamos a acabar todos de unha maneira gloriosa, de unha maneira maravillosa. Imos acabar coa nosa música, co noso himno, coa muiñeira de Chantada. Carlos, o director da banda de gaitas, dalle caña.